Libros de texto, material escolar, ropa... La lista de la vuelta al cole é interminable e la cuesta de septiembre é cada vez máis empinada para as familias. Eu teño dous nenos e a mí non me chegan mil euros entre libros, material escolar, mochilas, roupa, calzado... En primaria tamén varían moito dependendo dos listados dos colegios, o sea, porque uns me teñen máis libros e outros menos libros, pero bueno, entre, poño, entre 150 e 300 euros. En algunos centros educativos, los padres pueden acceder a los bancos de libros y a los mercadillos, una solución que les viene como agua de mayo. Del otro lado, los libreros ven esta opción como un camino hacia su ruina. Nós facemos des unha promoción do que, o que nos compran os libros de texto, damos des unha tarjeta para facer ese un material o 10%. Pois o cole ofrece a posibilidade, bueno, eh, a través da xunta do, dos libros que les teñen, pero ainda si hai moitas familias que non poden chegar a ese banco. entonces o que facemos nos coles, pois son mercadillos de libros, e eh, cousas deste estilo. Ofrecemos libros a 10 euros, e, eh, bueno, alixeramos moito coste. Entre los consejos para sobrevivir a la cuesta de septiembre, las organizaciones de consumidores aconsejan planificar el presupuesto, comprar lo estrictamente necesario y reciclar o reutilizar en la medida de lo posible.